A proposta do Comité Clínico Galego é moi clara: eliminar a obrigatoriedade da máscara no exterior, salvo cando non sexa posible manter a distancia interpersoal de 1,5 metros. É dicir, poderemos estar fora, sen máscara, sempre e cando teñamos unha distancia de 1,5 metros. O resumo é sinxelo: no interior, máscara e distancia, e no exterior, máscara ou distancia. E con ese plantexamento podemos ordenar a nosa vida e podemos ordenar a nosa conducta comprometida e seria tanto coa propia saúde individual como coa saúde colectiva. No interior, sempre máscara e distancia. No exterior, ou máscara ou distancia. E a partir de aí, seguro que podemos ordenar as conductas individuais e colectivas. Nesta norma xeral haberá matices, por suposto. Os eventos, as actividades que teñen regulación propia, como os concertos, os eventos deportivos, seguirán a rexerse pola propia normativa que acabamos de referir. A máscara tampouco será obrigatoria en caso de convivintes, aínda que non haxe distancia. Por lo tanto, podemos, por suposto, pasear no exterior cunha persona convivinte sin máscara e sin distancia.